Tiritar. Non digas tiritar. Cando vai moito frío ou tes moito medo, non tiritas, non. Tremes ou tremelicas. Tremer e tremelicar son os verbos correctos, aínda que hai outro nivel pro e exclusivo do galego. Bracuñar. Moito bracuñaba cando saíu da piscina. Ou moito tremelicaba cando saíu da piscina. Ou moito tremía cando saíu da piscina. Oi, e falando de tiritar, aínda que non teña nada que ver, como se di iso que pos cando tes unha ferida que sangra? Tirita? Pois non. A forma que se propón correcta é apósito ou apósito adhesivo. Dígocho eu.